Que as áreas das rías galegas afectadas pola alta mortaldade dos moluscos sexan declaradas como zonas catastróficas. É o obxectivo da Xunta de Galicia, que xa traballa para trasladar esta petición ao Goberno do Estado. Primeiro temos que evaluar os datos, ter os datos da pluviometría que houbo en todas as zonas de Galicia en donde puido haber afectación, pluviometría, salinidade, tamén datos de produción. Eu creo que eso é fundamental para, con esos datos, trasladarllos a, en este caso, ao Goberno do Estado. Esta declaración é unha demanda trasladada ao Consello Galego de Pesca pola Federación Provincial de Confrarías. Sería unha medida excepcional que abranguería a todos os afectados. Sería unha vía na que cubriría as necesidades de todos os mariscadores e mariscadoras, e, polo tanto, eu creo que temos que traballar aí, que naide quede fora. Outras axudas que despois se puderan arbitrar, xa sería máis complicado que todas as personas entraran. As altas temperaturas que se acadaron nas rías e o exceso de auga doce polas fortes chuvias que acompañaron os temporais de outubro e novembro arrasaron co marisco en varias zonas, sobre todo nas rías de Pontevedra, Arousa e Vigo. As confrarías apuntan a que a mortaldade do berberecho supera o 95%, na ameixa xapónica chegaría ao 75%. Pero a nosotros no nos preocupa en sí lo que es la campaña de Navidad, que es lo que la pregunta del millón que todo el mundo te dice, que estamos en diciembre, lo que hay Navidad, si va a haber marisco en los mercados o lo que sea. A nosotros nos preocupa el año que viene, porque el año que viene lo que poco que podamos tener, una, es pequeño, el futuro que nosotros teníamos en la ría, sobre todo en esta ría de Pontevedra, era muy grande. Y bueno, pues llegó estas lluvias y la verdad lo que nos hizo fue mandarnos todo al traste. A patroa da Confraría de Lourizán recordou que na provincia de Pontevedra son preto de 3.000 familias as afectadas por esta situación. Una angustia para un trabajador que es un mariscador, es un autónomo que realmente no tiene que llevar a su casa. ¿Qué va a llevar a esto? Pues vale, pues que mucha gente dejará el marisqueo porque tendrá que vivir. Porque si tienes que pagar el seguro para poder tener derecho a todo, habrá gente que no podrá ni eso, pero tiene que mantenerlo de alguna manera. Entonces es buscar alguna fórmula de que se nos ayude de eso, porque nosotros lo que queremos es recuperar esos bancos marisqueros y trabajar, que es lo nuestro. Vázquez alertou tamén de outro problema que sofre o sector, a entrada de marisco foráneo nos mercados, algo que complica aínda máis a supervivencia do marisqueo galego.